Aquí temos moitas praias, é moi relaxante pasear pola beira do mar, pero el tenlle pánico. Veña, pois ahora que atopamos aquí unha sombriña, vamos a seguir o paseíño ahora con Max, pero vamos a poñerlle unha corriña un poquinho máis longa. Vale, para que? Para que vaya máis relaxado, sea capaz de cheirar un poquinho mellor e que empece a facer algún marcase, mesar. Entonces, cambiamoslle a corriña, imos ensinarlle a Max como é facer un paseo relaxado. Nos, cando vamos a pasear con alguén, ti que che gusta ir? Agarrado da cintura ou prefires ir libre? Depende con quen. Así me gusta. Que me leve o mal. Ben que te leves o mal, pero de vez en cando un pouco de espacio ben ben, Sí, ¿no? sí. Vale, pois os cans o mesmo, cando levamos unha corriña pequena, que pasa? Va a levar todo o rato aquí comigo. Ao final tamén necesitan que? Un pouco de liberdade, non? Como lle damos un poquinho de liberdade controlada? Unha corriña un pouquiño larga, 6 metriños estarían perfectos. Sempre mellor unha correa longa para dar espacio. Pero non fai falta que Max vaya a esa distancia. A ventaxa desto que podemos ter os 6 metros, podemos ter 3, 2, e incluso temos o metriño que tiñas ti na correa. Sí. Pero, por exemplo, que Max lle apetece largarse un pouquiño, dámoslle un pouco de cancha. Importante que él se sinta cómodo. Como me comentabas, Max, o mar non lle fai ilusión ningunha, non? Cando levo á praia, non se anima a meterse na auga, non só eso, sino en todo o contrario. Huye. Vamos a acercarnos pouquiño a pouco, vale, sen presionalo e que decida el se quere acercarse ou non, vale? Xa que temos a correa de 6 metros, vamos a permitirlle que el decida ata onde quere chegar. Max ten moito medo á auga, pero con un pouquiño de sensibilización ímolo conseguir. Vamos, Max. Vamos a ver el chegando chegando a área mollada, seca non lle gusta. Vale, pois vamos a esperar un pouquiño a ver se el decide Cada vez se afasta irse más. ou non virse. Vale, pero vamos a darlle tempo. Que sea él o que decida, vale? Non te chames, non te preocupes. O que temos é a correa longa para darlle espacio por se quere ir, pero pouquiño a pouco, se se quere acercar, estaría perfecto. Se non, esperamos, vale? Dámoslle un pouquiño de seguridade e que el solucione pouco a pouco o seu problema. Fíxate que el, cando vai facendo estes círculos, pouquiño a pouco se vai acercando. Sí. Vai perdendo ese medo, ¿sí? Sí, o ideal sí, deste sí, traballo sí. sería este, Ahí ven, nunca forzar. Moi bien. E incluso se pode acariciar, premiar. Moi bien, pequecho. Ter medo é algo moi, pero que moi normal. Que vamos a facer? Axudar pouquiño a pouco a que se vaya acercando. Mira, patas molladas, Mira que maravilla. Dándolle espacio, vale, vamos a conseguir que el pouquiño a pouco perda os medos. Moi bien, pequecho. Premiamos e despois, se podes, sacalo da zona de conflicto, vale? Para que se dé conta de que somos nosos que marchamos. Non pasa nada, ¿sí? Non ten el que decidir salir correndo porque ten medo. Non, xa o fixeches moi ben, non vamos a forzar a situación máis. Moi importante, parar o exercicio antes de frustrar o can. Despois deste ratiño vamos a volver outra vez a acercarnos a ver que decide él, ¿vale? Vale. Se él decide seguirnos, perfecto. Que se queda atrás, deixaremoslle que se queda atrás, ¿vale? Vale. Fíxate. A ver, xa, esta, mira que pasada. Sí, xa decide. Moi ben. Moito máis feliz, vale, é sen recuar, te fixaches? Foi gracias a Jorge que Moi bien, chico. fixo que Max perdera o medo á auga. Vaise bañar. Xa se quere tirar ata de cabeza. Non sabría como definilo, estou todavía un pouco asombrada.